Teño que facer agradecementos varios. O primeiro, decirvos que, bueno, hai tempo que levábamos matinando nesta idea, que Musa fose o máximo anotador foi un pouco o culmen, pero bueno, xa cos outros 4 protagonistas que non temos aquí, que é Alfredo Pérez, que te agradezo moito que estea, que ten que marchar agora en breve, e vende a Coruña para estar aquí con nós, pero a idea de ter 4 xogadores que foran máximos anotadores na máxima categoría do baloncesto español, agora na CB e nos tempos en primeira división, con Alfredo e Fullarton, está aí Peraxo, Charlie Bell e agora Musa, pois daba un valor a dá un valor, desde logo, ao gan que teníamos por en coñecemento, porque dá má sensación que ás veces estas cousas esquecen un pouco, ¿no? Os xogadorazos que tivo o Breogán, un equipo modesto, un equipo que non estivo sempre na máxima categoría, por xogadores, só o Real Madrid ten máis xogadores que foran máximos anotadores na máxima categoría, depois está o Breogán. E se miramos as campañas, ¿no?, que os equipos tiveron un máximo anotador, está novamente o Madrid de primeiro, o Fuenlabrada de segundo, grazas a que Perasovic, a parte da de aquí, fixo 4 veces máximo anotador da competición, ten 7, pero o terceiro é o Breogán. O sea que sempre está no podio dos equipos, esa segunda ou terceira posición, e iso fala pues, moi ben das fichaxes do Breogán que hen de ter a todos estes homens aquí. É unha idea de contar tamén de outra maneira a historia do club e, sobre todo, xa vos digo, bueno, pues, lembrar os extraordinarios xogadores que tiveron e outras ideas temos por aí, que si lles gustan, pues, ao menos se poden levar adiante e ir contando tamén a historia da entidade, creo que é algo moi importante e que quede aí, ¿no?, como crear unha pequena biblioteca para o Breogán. Para o libro foi moi importante para nos sair xa coa idea e poder tirar cara adiante, pois o apoio do propio Breogán, da Fundación Breogán e da Deputación de Lugo están representados aquí polo director xeral Tito Díaz do Breogán, o director da Fundación Breogán, Salvarco, e Efrén Castro, que o deputado provincial encargado de deportes na Deputación de Lugo. Agradecerles, dende logo, moitísimo todo o apoio dado e que se plasme nun libro que esperemos que os breoganistas, pues, a verdade, que consuman e que teñan ese interese en lembrar as historias destes xogadores. Despois falaremos cos compañeros que, bueno, fomos facendo cada un xogador, pero como tengo un pouco de prisa, para mí é moi importante que estivese un protagonista aquí. Dicíame Luis Timiraos que Fullarton quería hasta entrar por teléfono, porque a verdade é que estivo moi emocionado de formar parte do libro. Os demais están a distancia, pero bueno, temos a Alfredo. Alfredo Pérez, madrileño, pero xa di, como lo di no texto, que xa se considera galego, que cal é un valor e un orgullo para Galicia ter un home que foi dúas veces, porque de aquí todos, o que foi dúas veces foi Alfredo, o máximo anotador da Liga. Ven como a min da Coruña aquí e ven eso, xa digo, pois facendo un esforzo para estar con nos e falar un pouquiño e estar aquí presente, e estou seguro que está a disposición de todos vos en calquera outro momento para charlar daqueles tempos nos que coincidiu tamén con Tito Díaz na cancha. Bueno, Alfredo. Un ano. Sí, ¿no? Estiveste un ano. Foi mi entrenador, era entrenador, jugador. Sí, un ano que tivestes. Hemos pasado así o micro. Bueno, Alfredo, moitas gracias por estar. Non sei que te parece a iniciativa de verte nun libro aquí con todos eses protagonistas. Bueno, pues indudablemente es un lujo, ¿no? Y yo quiero dar las gracias a los que han contribuido a realizar este libro, aparte también a los promotores, y desde luego quiero dar las gracias a todos los compañeros que tuve a lo largo de los años, porque sin ellos no hubiera podido realmente obtener, pues, estos 2 años de máximo encestador. Entonces, simplemente eso, dar las gracias, sentirme como un breoganista más en la distancia, aunque tengo un poco abandonado el baloncesto, y bueno, pues simplemente daros las gracias por asistir a este acto también, ¿de acuerdo? Un saludo a todos. Bueno, comentaba Alfredo, bueno, era un xogador singular, según nin. Tiraba as bombas de Navarro que agora coñecemos, facía cousas que non facía ninguén, metíase por debaixo na zona e todo o mundo aquí resalta esos valores que nos pode contar. Alfredo decía que un xogador como a min no baloncesto de hoxe, a lo mejor uno como tú ya no jugaba ou no jugaba arriba, ¿no? No sé, é distinto. Hoy día el baloncesto es mucho más fuerte. Yo físicamente era pues una caca, ¿no? Ahora bien, técnicamente, pues a nivel de moverse por debajo de las zonas y tal, hoy día no hay jugadores que se muevan
en esa realidad. Entonces, pues bueno, había que verlo. Hombre, yo un poquito más fuerte también sí que hubiera sido necesario, pero vamos, había que verlo, en una palabra. O sea, no es ni que sí ni que no. De Alfredo sempre se din dúas cousas. Unha é referente típico que xan aquí, xa o sabel, a súa miopía, que preguntaba polo resultado porque non vía ben, e outra que sí que un pouco que chama a atención, di unha cousa que Víctor Escorial no libro que non sei se lixo de Víctor, porque Alfredo foi dúas veces máis ou menos atador, pero non foi nunca internacional senior, foi junior. Non ten ningún partido. Bueno, un partido amistoso. Bueno, un amigable, sí, pero non oficial, con Juventud. O teu caso é o mesmo que o de Ricardo André, que é unha cosa moi curiosa, que dous xogadores coincidan xogando con Juventud, pero bueno, non é un partido oficial. Decía Víctor Escorial no libro que daquela había que gozar das simpatías de Díaz Miguel ou da camarilla de Díaz Miguel, que tamén levaba sempre o de Madrid e do Barcelona e casi non quedaba sitio para os demais. Uh-huh. Alfredo di que, bueno, que xa ten superado eso, pero supoño que en aquel momento fastidia un pouco, ¿no? Pues bueno, como realmente estaba acostumbrado, pues bueno, pasaba del tema, que no podía hacer otra cosa, ¿no? Está claro que Antonio, pues bueno, yo con Antonio estuve entrenador mío en la selección junior. Antes de jugar el campeonato junior hicimos unos partidos todos los lunes de cada semana, jugábamos contra equipos de primera. Además, les ganamos a casi todos, a Madrid y alguno más, ¿no? Pero vamos, yo jugaba los 40 minutos y metía puntos. Después estuvo todo el verano llamándome por teléfono, esto a mi casa, y un día vino a traerme un aparatito y tal. Después llegamos a la concentración y desde aquel día, bueno, pues se olvidó un poco de mí y de Jordi Grau, que era otro base, era un base que francamente era muy bueno y tampoco lo ponía nada. Pero bueno, son facetas del tema que hay que olvidar. Ahora ya han pasado pues, 2 o 3 años y eso hay que olvidarse de esto. Decía también Víctor que era curioso porque tienes un jugador tan especial que jugabas mucho abaixo, ¿no? Y decía, claro, para jugar abaixo tenía pivots y más grandes a selección, y para jugar de foraleiros, para salir a contraataque, o mejor gente más rápida y con mejor tiro que a ti. Bueno, gente más rápida ya es. Ahora, más tiro, en un principio sí, estoy de acuerdo. Posterior al final, no, al final yo cogí también tiro, pero bueno, está claro que era mucho mejor que yo los jugadores de la selección española, lo cual hay que reconocerlo también. Claro, lembras moito, dís no libro xa para rematar que bueno, que Lugo foi a tua mellor etapa, ainda que tuviche outras, ainda que el frío de las duchas tamén te acuerdas, ¿no? Eso sí que era horroroso, por la noche a las 11, 11 y media de la noche, en pleno invierno, con la niebla comiéndola, te tenías que duchar con agua fría ahí en el pabellón antiguo. Eso no es fácil. Pero bueno, aquí estamos. Pero bueno, te queda el Breogán, ¿no? ¿Cómo no me va a quedar el Breogán? De alguna manera, pues estuve 8 o 10 años que fueron, pues, probablemente, repito, los mejores de mi carrera deportiva. Bueno, pues nada, cuando teñas que marchar, pues ya. Os agradezco todo, lo siento, pero me agradecer mucho tu presencia. Bueno, os robo algún libro de estos, ¿no? Roba. Bueno, para mí, vale. Oye, muchas gracias. ¿No? Hablamos, Alfredo, venga. Bueno, nos agradecemos aquí a amabilidade, por supuesto, de Alfredo, de todos os protagonistas que nos falaron do libro. Quero destacar tamén o traballo do noso supervisor lingüístico, Xesús Mosquera, amigo, que traballa moi ben, que sempre nos pon os puntos nos is, ¿no? Porque de horror, lógicamente, que o seu traballo é máis que un corrector lingüístico. Xesús é como un editor, como estes da revista New Yorker, ¿no? Está atento a todo. Hasta estaba atento que cando falábamos do Pineda, que vos diríades todo, Pineda, equipo 70, dixo, sí, pero é a UDR Pineda. O sea, que cabe hasta aí, ¿no? Como un editor mirando que poñer de todo o feito exacto. Quería que falara un momentillo os meus compañeiros aquí que traballaron e que foi un gusto traballar con eles, Ovidio González, Luis Timirao, Roberto Prado, por orde dos que saen, te toca Roberto, fixo Charlie Bell, non sei se está por aí, non está? Charlie Bell non.
todo. Vas ahí, pues coméntanos un poco, bueno, cómo fue brevemente pues esto de, bueno, de hacer el texto de Evel. Un placer en primer lugar, e ademais, xuntouse, bueno, o tema que foi quizá o ano que máis vinculado estiven a Breogán, que seguimos Breogán durante varios anos, e ese ano especialmente, pois, no sitio no que estamos agora mesmo, pasei moitas horas tamén na cancha, pero aquí tamén foi un ano moi convulso a nivel de despachos, moitas pasaron moitas cousas, estuvamos aquí agardando horas para saber a veces cousas que pasaron, de adestradores, de xogadores, de fichaxes. E bueno, que digo que estivo ese ano Charlie Bell, que para mí foi un dos xogadores que máis me impactou durante todo o tempo que traballei na miña vida profesional. De feito, xogou no 2004-2005, nos 10 anos anteriores, desde Óscar Smith, falamos dun excelso tirador, hasta ahora, ninguén conseguiu chegar, falamos por casi 30 anos, a eses números de anotación de Charlie Bell. Entonces, para mí, pues, foi un xogador impresionante, tendo en conta, ademais, que pois, é un xogador que, a mellor, por as súas características, pois, non chamou tanto a atención da NBA, por as súas cualidades sí, chegou despois a NBA, despois de estar no Breu, pero era un 90, esos xogadores hai moitos en Estados Unidos, anotadores, entón costoulle moito dar ese salto a NBA e conseguiu, sobre todo, pues, grazas ao ano que fixo aquí, que foi pues, verdadeiramente espectacular. Ahora que teño a inmensa desgracia de vivir fora de Lugo, pois chegame moitísimo a xente que non é de Lugo, que non é sócio do Breogán, e que naquel ano, aquela temporada 2004-2005, si viña ao Pazo a ver o Breo. E viña, pois, todos eles por ver a ese monstro, por ver a Charlie, por ver o que podía facer. Chegou un momento, contra o León, xa era de menos se o equipo gañaba ou perdía, pois que comenzara moi mal a liga, xa non tiña moita xente de playoff, que o que quería ver a xente era canto era capaz de facer ese home, se era capaz de gañar de o Barça, se era capaz de meter 40 puntos, era, bueno, era un xogador, quizá un anotador doutra época, el feito, como decía, desde aquela hasta agora, pois pues, non se volveu dar. Bueno, aí creo que hai que lelo, a miña parte del estamento, que está ben. E disfrutar, cada vez, xa ti, porque contases conmigo, que tú eses a temeridade. Eu creo que hai que moitas máis historias do Breogán xa para contar nestes anos, máis de 50 anos. Algúnas, seguro que os podría contar Marcos. Podrían ir ao catálogo dos horrores, algún momento, na sección de terror, non? Bueno, pero hai cousas fermosísimas para contar do Breogán, que para mí é unha honra ter contado este ano aquí. E de vez saltamos, Luis Timiral fixo de Fuller outro baloncesto, outra historia, e como a mí que me tocou facer de Alfredo, que estábamos noutro mundo, na primeira división, no, de baloncesto. A verdade é que me fixo moita ilusión poder colaborar no libro. De feito, fixo-me tanta ilusión que me pasei 25 páginas Entón, houve que cortar. A verdade é que tamén estar en contacto con compañeiros dele, entre Tito, ainda que o tocara tan centralmente na súa etapa na casera, porque ele, por eso, non chegou a Lugo para xogar na casera. Digamos que chegou engañado a Lugo, ninguén dirixera que había dous equipos en Lugo. El rexeitara unha oferta do Pineda, que daquela estaba na primeira división, mentre que la casera estaba en segunda. El reconhece que aceptou esa oferta, convencido polo seu representante, porque era o que máis lle pagaba. Entón, cando chegou a Lugo, onde, por certo, ninguén foi agardar ao aeroporto, porque comenta o que chegou a Lugo, non había ninguén agardando por ele, chegou coa súa muller, acababan de casarse a semana anterior, chegaron, non había ninguén agardando por ele, bueno, tivo que chamar, pasar a noite en Santiago, foron a buscar, e cando nada máis chegar, organizaron un adestramento express, debía ser como el lead para comprobar a mercancía. Pouco despois de comprobar a mercancía, xa tamén organizaron un partido para ver si de verdad era tan bo como dicían. Xogaron un partido amigable contra o Bosco de Vigo, onde anotou 37 puntos e colleu 36 rebotes. Aí se deron conta de que igual podía
ser un xogador interesante. Estivo dous anos na casera, hasta que desaparece a casera, fusionase co Breogán, e curiosamente, o Breogán que acababa de ascender a primeira división, porque descendera a temporada anterior, pois fusionase a casera Breogán, chamase o equipo así, a casera Breogán, e acaba con o máximo anotador por diante de Johnson, que estaba en Manresa, creo, de Walter Scherrer. Daquela, o título de máximo anotador dábase por punto, non se daba por promedio de puntos. Ele acabou con, creo que, 162 puntos ao longo da temporada en 32 partidos. En 17 dos 32 partidos acabou por riba dos 30 puntos. A verdade é que esa temporada o Breogán salva categorías en demasiados atrancos, a temporada seguinte descende, e finalmente acaba fichando por Manresa, onde estivo 4 temporadas, onde estivo un americano que chegou a España, estivo 8 campañas, un auténtico récord dentro do baloncesto español. E ata aí, bueno, sempre uns niveis como comentaba todos os seus compañeros, entre eles Tito, que era unha especie de líder silencioso. Dicía máis unha mirada que igual con que con outra cousa. Que era un xogador de unhos promedios anotadores terribles. Deixaba desnatar alguna que outra vez Alfredo Pérez, que debía dedicarse máis a coller rebotes que a tirar a canasta. Non sei se dentro da rivalidade que igual podía existir. Nada, decía algo moito agarimo sempre. Bueno, aparte de Musa, fixo un pouco o equipo editorial, como dicimos aí, pero queremos agradecer tamén a Paco Basanta, que tiramos tamén de información dos seus textos, agradecer tamén el Progreso, non só por isto, sino por alguna foto que nos pasou para o apartado gráfico. Perazo, fixo o Bío González, que nos contas, diga, que nos queres contar. Primero decir que eu sou un xubilado, o único que me atendín cando me xubilei era a sacar o teléfono ao abono do Breogán, a berrar, a animar, de feito, Roberto, cando o último día de traballo, Roberto me dixo, bueno, que vas a fazer un blog, vas a teñer escrito, non, vou sacar o abono do Breogán, vou ir ao campo, a berrar, a insultar a que vimos insultar, e a facer o que vimos. Hasta que me diré a tua chamada. Bueno, a primeira idea era decir que non, pero non podes decir que non ao Breogán, non podes decir que non a compartir un proxecto con amigos. E a escolla tiña que ser clara, eu tiña que facer a Peraxo. Por qué? Porque eu vim a Eclosión e vim en directo a Eclosión, porque para mí foi o mellor equipo de lugar que eu conhecer, que era a Eclosión. Nos naquela época facíamos a Copa de Europa, eu estaba na Final Four de Múnich presente, cando contra todo o pronóstico ese equipo barreu o mapa a todos o resto dos outros equipos. E, bueno, eu tiña unha interrelación con Peraxo, non de trato, pero sí de Belusodar, durante todos esos anos, e despois o ano. O digo no libro, vou ser moi breve, eu digo no libro que aí faltan tres voces que tres opinións que tiñan que ser moi importantes na historia de Peraxo e do Breogán, que foi o seu adestrador naquela época, Ricardo Abrevia, o que era o secretario técnico do Breogán naquela época, era Juan Quiñoa, e o presidente Ramón Estrella. Os tres nos deixaron, e as súas voces non directas, si están recollidas de hemeroteca, deberían de estar aí, foi unha mágoa que non puidera ser de tempo. Na súa honra e memoria mando as modestas liñas que eu escribí aí, do que foi para min un xogador, sin ser un número un, si era un tipo que daba un libertad sempre, que o debo ser, como me dixense, varias veces, máximo notador da liga. Evidentemente, en equipos, vamos a decir, non punteros, porque mentre se estuvo en Baskonia non foi así, porque probablemente estaba moito mal de partido, pero era un tipo que era capaz de defender, capaz de anotar, capaz de facer absolutamente de todo. Escribir esa parte do libro me permitiu reencontrarme como sempre, porque facía moito tempo que non falaba, como non se esforzaba, como persona que perdía un trato despois de anos e que amablemente se prestou a
falar menos dele, e con o presidente de Lugo, José Cabezudo, Tito Reyes, que yo conmigo e que facía moitísimos anos que non veía, Esteban, bueno. E entonces evidentemente, a escolla estaba clara. Tenía que ser Perasso, un xogador que só estuvo mal, que deixou unha impronta e unha pegada brutal na afección do Breogán, e que estará, e ten que estar na memoria dos breoganistas para sempre, porque parte fundamentalmente. Van a estar todos, e no teu caso eu tamén a mí tamén me faltaron por xente que morreu e que non podía estar no de Alfredo Pérez, non? Algún adestrador que tivo e que non podíamos ter as súas opinións. Todos nós, pois, falamos con varios protagonistas que teñen que ver co protagonista maior deste libro, que son estas cinco persoas. Van a falar agora a xente que axudou moitísimo a que este traballo vexa luz este adiante. Sempre se necesitan apoios e sin eles é difícil meterse no mundo editorial e sair aí cara adiante. Xa o dixe no comezo e volvo a repetilo agora. O primeiro dos tres pues, pode ser Salva, que o teña aquí a miña esquerda, como director da Fundación Breogán, para que nos dixese unas palabras. Bueno, buenos días a todos. Muchas gracias por estar hoy aquí en el día de la presentación de este libro Líderes Anotadores. Como representante de la Fundación, básicamente tengo palabras de agradecimiento. Agradecimiento a Óscar por liderar esta iniciativa, a los escritores, Roberto, Luis, Ovidio, muchísimas gracias por el tiempo dedicado. He tenido la suerte de poder leerlo en primicia antes que salga a la venta y la verdad que hay muchísimos detalles, hay muchas, yo evidentemente no conocía porque me pilla pues algunos de sus jugadores un poco lejos, pero sí que incluso gente que jugó con ellos, pues bueno, hay muchos detalles, muchas anécdotas, no solo son vuestra información, sino también de terceros, cuartos, mucha gente que está implicada. Entonces, bueno, la verdad que creo que es un libro muy, muy interesante. No me quería olvidar también de la colaboración, sin duda, de la Diputación de Lugo, del Club Baloncesto Breogán. Formamos un equipo en el que tenemos la suerte pues, de colaborar en la presentación de este libro hoy en día, ¿no? Parte de la razón de ser de la Fundación Breogán es estas actividades. Dar luz a estos libros, estar ahí para que pueda la gente pues, gozar de este libro y luego sobre todo cuidar del patrimonio del Breogán. Creo que es muy importante, el Breogán tiene mucha historia, pero esa historia muchas veces no se conoce y este tipo de libros, este tipo de acciones pues, ayudan a que se conozcan. Nosotros nos sentimos unos privilegiados de haber colaborado, puesto nuestro granito de arena en que hoy estemos aquí y nada, ojalá invitar a la gente a que lo compre, a que colabore, a que lo lea, porque la verdad que merece la pena y sin duda pues también están contribuyendo a alargar aún más esa historia del Club Baloncesto Breogán. Pues cuidado que tenemos un par de ideas máis, o sea que no, nos amenazamos con un par de libros. Tito, voy a pasar por aquí. Comentábame antes y tal, que esto que dixeche un grande eloxio sempre para a xente que escribe, como hai cousas que eu non sabía que pusistes aí e tal, pues claro, que o pretendemos é dar a coñecer a historia e cousas que non se saben para que se saiba. O director Xeraldo Breogán é agora o que tenga a palabra na mesa. Primeiro, felicitar a Óscar Losada por a iniciativa, porque é moi bonito, ¿no? Moita xente como yo nin coñecía o dato que haxa cinco xogadores que foron máximos anotadores da primeira división do baloncesto pertencentes a un club pequeno como Breogán, diríamos seis porque Alfredo Pérez o fixo dúas veces, pois un orgullo pertenecer, un orgullo para o Breogán. Eu añadiría a estes cinco, xa comentaba antes, a un que a mí me parece que falta, que é Manuel Sánchez, porque foi máximo anotador nacional da Liga dous anos consecutivos, ¿no? Para iso deixamos libros. Vamos a deixar outro libro para el ego. A única pega que lle poño a Perasso é que viñera a sustituir a Manuel Sánchez. Esa é a única pega. Esa foi a parte máis delicada por a que fixen equilibrios para non entrar. Entón, que son... Bueno, un orgullo para o Breogán tamén ter parte de... ser parte desto, de ter semellantes personaxes aquí que xugaron no noso equipo, ¿no? A nivel personal tiven a sorte de poder xugar con Alfredo Pérez. El acababa, eu empezaba, pero coincidimos, era un luxo.
era un xogador móvil, un xogador eterno, tremendo. Eu creo que si ten 30 anos agora xogando igual que xogaba, sigue metendo 25 puntos na ACB, porque era listo, tiña talento, unha honra foi xogar con Manel e unha honra foi xogar con él. Despois participar na contratación do último, non, de Xanan Musa, outra honra. Que un xogador dese nivel pudera estar a estas alturas o ano pasado no Breogán, nos deu moito, nos lle dimos moito a él. Foi unha confluencia de intereses, digamos, inicial, que se transformou nunha amistade creo que para sempre. Orgulloso Breogán de ter este tipo de xogadores no seu plantel. Felicitarche a ti, dar as gracias á Diputación. Non somos simples colaboradores aquí, pero a Diputación sempre está ao lado do Breogán, sempre está ao lado do baloncesto, e que isto siga por moitos anos, e felicitar a todos os que traballaron para facer este libro. Eu tamén tive a sorte de poder leelo antes de que se editara. A verdade é que hai cousas que non coñecía. Claro, eso é verdade. E ademais é magnífico. Pero moitas gracias ao vídeo, moitas gracias a Luis e moitas gracias a Roberto, que sodes tamén parte da historia do Breogán desde detrás. Tamén moitas gracias ao presente do Breogán, non aos Quintela. Eu tamén o dixen antes. O Breogán, que cando mellor lle foi, estábamos tres de Lugo. Ahora que non nos vai nada mal, pois hai dous de Lugo, non? Algo pode ter que ver. Pois vai rematar o acto, como dicía Tito, apoiando sempre a Deputación de Lugo, no apartado de Deportes, Efrén Castro, que é o responsable de Deportes, o deputado provincial, e que tamén foi importante, como xa vos comentei antes, para que isto se plasme e podamos verlo aquí, e todos os breoganistas pues, teñan a ocasión tamén de lelo, se lles apetece. Efrén, tes a palabra. Ben, pois moi bo día, eu quero comezar tamén pois dándolle os parabéns aos autores, a Óscar, o Vídeo, Roberto, o Luis, porque a verdade é que, bueno, eu non tiven aínda a sorte de lelo, pero estou desexando xa abrilo e disfrutar deste libro. Bueno, a nosa colaboración pois chegou Salva e presentou o noso proxecto e bueno, con este póker de autores pois a verdad que xa era un aval importante e a eso sumábamos que algunha idea que xa fostes adiantando por aquí e a importancia do legado, non? Como o Breogán ten unha historia detrás, que ademais é unha historia que une xeracións e xeracións da cidade de Lugo e de todos os aficionados breoganistas e como, bueno, como hai que tamén plasmalo, non? E estar orgullosos dese legado que todos conocemos, pero casi todos conocemos por su actual, o que podemos disfrutar, pero como este libro une, non? Son épocas moi diferentes, con un nexo de unión, que a verdade é que tamén nos fai reflexionar como dende un sitio pequeno e humilde, con toda a grandeza que ten un clube, pero somos un clube pequeno e humilde, se poden facer cousas grandes, non? Podes encher un pazo, unir unha afición e ter xogadores deste nivel. Bueno, eu creo que eso, bueno, presumir dese legado, transmitilo con as xeracións, o que fai é, bueno, ver, darnos leccións de vida, pero tamén unir a afición e bueno, pues sentirnos orgullosos deso, non? E sobre todo neste mundo que agora parece que, bueno, todos temos que ser do Madrid, do Barça, en calquer deporte, que só hai que ser dos. Bueno, pois eu creo que ese orgullo e estas cousas, que esta historia que teñen clubs como o Breogán, e o Breogán ten moitas, bueno, contalas e sentirnos moi orgullosos. E enlazando con isto, eu que tamén surgiu esa idea, eu creo que hai moito por contar do Breogán, moitas anécdotas, hai historias felices, outras menos. Aí incluso a min contarme, non, como xurdiu o nome, e ten que ver como tiveron que saltar a censura para poñerlle o nome ao Breogán. Bueno, creo que hai historias que non todos os aficionados coñecemos e que, bueno, fan sumar, fan unir internacionalmente os aficionados ao deporte, e polo tanto era un proxecto que nos sentimos moi orgullosos colaborar e animar a Fundación, que eu creo que sí que están detrás deso, de seguir contando ese legado, seguirlo transmitindo de xeración a xeración e, bueno, contar o pasado para seguir tendo un presente tan bo como é agora e cando veñan momentos máis duros, pois tamén estar unidos como aficionados e como club para sacarlos adiante. Polo tanto, creo que iniciativas como esta son para sumar e fan moita falla. E darlles os parabéns á Fundación, ao Breogán e como non os autores por facer posible este libro que vamos disfrutar. Pues, non sei, alguén ten unha cuestión, alguna pregunta ou algo, e se non, pois,
pues nada, pues damos por rematado esta presentación aquí, las instalaciones de Obregón. Bueno. Pues nada, a leerlo, creo que. Sí, sí, os que sí. No me leo. Muchísimas gracias por asistir. Vamos a hacer fotos. Sí.